do cine. Non o podo olvidar, porque sempre ha estado importante para min. Despois de tantos anos de traballo, é moito de agradecer que se acorden. Tamén lle teño que agradecer a este pobo que me acolleu no ano 1984, cando viñen a vivir para aquí, no que fun tan feliz e sigo sendo. E a todos os meus veciños da Praza Maior, por terme tanto cariño. No ano 1987, mércase unha pequena casa na Praza Maior do pobo, e vendo que tiña un baixo, pensouse en por algo de hostería nese baixo, e así naceu a taberna O Buraco. Os seguintes anos foron uns anos moi duros, de traballo e máis traballo, para sair adiante. Quero agradecer a aquelas persoas que naquel momento confiaron os amigos do Buraco, porque no Buraco nunca houve clientes, senón amigos. Amigos que no tempo deixaron, que uns nos deixaron no tempo e outros seguen a visitar o local a día de hoxe, o cal é moi gratificante. A través do Buraco pasaron xeracións de xóvenes que comenzaron a vir con 15 anos e agora xa veñen cos seus fillos. Eses rapaces xa veñen sós, a mitad deles, a comer os morunos de rosa. Eso para min non ten prezo. Agradecer tamén a esta familia que teño aquí de diante, que me fixeron unha encerrona que eu non esperaba, e hanme posto un pouco nerviosa cando eu viña tan tranquila. O meu